Ben, bos días a todos e a todas. Vamos comezar con esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación e, por tanto, polo seu carácter urxente, en primeiro lugar, temos que ratificar a sesión e despois ratificaremos a inclusión de cada un dos puntos da mesma. Por tanto, votos a favor da urxencia, Reacción Común, BNG e Partido Popular, abstencións, votos en contra, Partido Socialista. Quedaría aprobada a urxencia. E pasamos ao segundo punto, que é a aprobación da conta xeral de 2024, unha conta xeral da cal, como saben, a Intervención Municipal emitiu un informe o pasado 6 de novembro de 2025. Ese mesmo día puxos a disposición dos membros da Comisión de Contas, de acordo co artigo 212 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia. O 27 de novembro de 2025, a Comisión Especial de Contas ditaminou favorablemente a conta xeral. Publicouse no Boletín Oficial da Provincia o 1 de decembro de 2025. A partir deste momento, iniciouse o período de exposición pública durante 15 días hábiles para a presentación de reclamacións, reparos ou reclamacións. O 23 do 12 de 2025 rematou o período de exposición pública sen que se presentaran alegacións de acordo co certificado da Secretaría do 26 do 12 de 2025, polo que non é preciso un novo ditame da Comisión Especial de Contas e elévase directamente ao Pleno a súa aprobación definitiva para a remisión ao Consello e ao Tribunal de Contas de Galicia para a súa fiscalización. Por tanto, como comentaba antes, votamos a inclusión do punto e abrimos, se queredes, un turno de intervencións por se queredes comentar algún asunto. Por tanto, votos a favor da inclusión, Reacción Común, BNG, Partido Popular, hai votos en contra, Partido Socialista, queda aprobada a inclusión. Abrimos ese turno de intervencións por se queren comentar algún asunto sobre a conta en sí ou sobre o trámite da conta. Dan a palabra ao BNG. Moitas gracias, moi bo día a todos e a todas e boas festas a todos e a todas. Dende o BNG saudamos os esforzos dos que conta a intervención municipal na liña de mellorar a situación económica do Concello e que reflicten certa mellora das magnitudes económicas orzamentarias en tanto a resultado orzamentario, capacidade de financiamento, remanente de tesourería, operacións pendentes de aplicar, a conta 4131, etc. E non obstante, tal e como se di dende a propia intervención, estes esforzos por si sós non son suficientes. É necesario acometer medidas de carácter estrutural que garantan ingresos suficientes para acometer asuntos urxentes e graves que nun efecto de círculo vicioso agudizan o deterioro da economía municipal. Entre estes asuntos urxentes cítanse resolver a situación da precariedade das contratacións dos servizos públicos, como son a auga, o saneamento, a recollida de lixo, a piscina, a aprobación da RPT, a posta en marcha de servizos como o centro de día, a mellora da calidade de servizos sociais que se prestan a través do SAF. Dende o BNG, pensamos que esta situación é consecuencia dunha decisión, ao noso ver, pouco responsable adoptado polo grupo de goberno de Reacción Común. Ter asumido a precariedade política dende unha situación de clara minoría, polo afán de acaparar de xeito exclusivo o goberno municipal, 5 fronte a 17. Esta precariedade na acción de goberno non só se reflite no eido económico. O Concello ten retos moi importantes aos que non se ten nin dado resposta, nin, na nosa opinión, prestado atención suficiente, como son a aprobación definitiva do PEXOM, a dotación de máis chan industrial, a posta en marcha do centro de día e a residencia de maiores, como xa se indicou anteriormente, a licitación e renovación dos servizos municipais da auga, saneamento, lixo, etc. Polo tanto, imos votar a favor, pero non sen antes matizar todos estes apuntamentos. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Bo día a todos e a todas e aos que nos ven desde as casas. Nada, nós desde o Grupo Popular vamos a manter un pouco o que se falou da comisión e vamos a votar a favor da proposta. Moitas grazas, Partido Socialista.
Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas as presentes, así como as persoas que nos ven desde as súas casas a través da canal de YouTube. Agradecerlle ao alcalde a convocatoria deste pleno ás 12 da mañá. Para os que estamos de vacacións, pois é verdade que nos axuda a organizarnos no día, pero é unha lástima que para a xente que traballa, que só dispuxera de unhas horas para poder xestionar a súa presencia hoxe aquí, e lamentamos que non se nos informara con tempo suficiente de que o pleno sería convocado ás 12 da mañá. Entendemos que ese carácter urxente pois así o requiría. Con respecto ao punto que estamos debatindo, o Grupo Municipal Socialista entende que a conta xeral do Concello de Rianxo volve a reflectir debilidades recorrentes nos procesos administrativos, con especial incidencia na tramitación de contratos e na xestión do gasto. Os reparos emitidos pola intervención evidencian a falta de planificación, uso reiterado de procedementos irregulares e unha escasa corrección das deficiencias sinaladas en exercicios anteriores. Esta situación compromete a transparencia, a seguridade xurídica e a boa xestión dos recursos públicos. Por iso, este grupo se vai a abster. Moitas gracias. Moi ben, grazas, Reunión Común. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Boas festas a todos. Nós non temos nada que engadir en este punto. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a proposta. Votos a favor. Reunión Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra. Abstencións. Do Partido Socialista. Por tanto, queda aprobado o punto e pasamos ao seguinte, que é a participación no post adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026 da Diputación da Coruña. Votamos a urxencia e continuamos. Votos a favor da urxencia da inclusión. Reunión Común, BNG e Partido Popular. Votos en contra. Partido Socialista. Por tanto, pasamos co punto. Ten a palabra a conselleira de Política Social para comentar a proposta. Grazas, señor alcalde. Ben, pois a continuación vou explicar o reparto do post adicional 1/2026 para gastos extraordinarios. Na sesión ordinaria do 28 de novembro do 2025, o Pleno da Diputación Provincial da Coruña acordou unha achega extraordinaria por un importe total de 8 millóns de euros para o financiamento do post adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026, dos cales Rianxo se beneficiará dun total de 82.456,46 euros. Despois de valorar a situación dos servicios sociais municipais e tras acordar esta proposta co equipo técnico que conforma este departamento, o equipo de goberno propón nesta sesión plenaria o reparto deste crédito extraordinario para o financiamento dos seguintes programas. Dentro do apartado A, o que ten que ver co gasto corrente, súmase un total de 66.181,34 euros repartidos do seguinte xeito. Dentro do apartado B deste programa, en canto á ampliación e dotación das partidas municipais destinadas a axudas de emerxencia social e necesidade social, vimos que o crédito asignado nos últimos orzamentos aprobados para as axudas de emerxencia social ascende a un total de 10.000 euros. Dado o incremento do número de persoas e ou familias con recursos limitados que precisan de axudas económicas que dean unha resposta rápida e inmediata ante situacións de carencia urxente, consideramos necesario destinar un importe de 5.000 euros máis para poder asegurar darlle cobertura ás necesidades básicas de alimentación, hixiene persoal e do fogar daquelas persoas que sexan valoradas desde os servicios sociais municipais. No apartado C, en canto á dotación das partidas municipais destinadas a cubrir parte da achega municipal ao servicio de axuda no fogar na modalidade de dependencia, con respecto ao servicio de axuda de fogar en modalidade de dependencia, o Concello de Rianxo ten asignadas actualmente 4.654 horas mensuais para a prestación deste servizo, o que supón un total de 55.848 horas anuais. A previsión do custo hora para o exercicio 2026 é, para os días laborais, de 18,5 euros hora máis IVA e os domingos e festivos de 20 euros a hora máis IVA. A previsión, polo tanto, para o exercicio 2026 é que a totalidade das horas sexan prestadas por unha empresa, o que nos leva a unha previsión do custo deste servicio dun total de 1.084.811,52 euros. Deste post adicional,
así nos lo recomenda a interventora deste Concello, destinaremos 10.788,09 euros para axudar a asumir este gasto. Dentro do apartado E, na creación ou ampliación do Servicio de Axuda no Fogar e atencións de carácter básico de servicios específicos, contamos que desde o ano 2009 préstase o servicio de xantar na casa a través dun convenio de colaboración entre o Concello de Rianxo e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Este programa é unha prestación complementaria do Servicio de Axuda no Fogar que consiste na entrega semanal de comidas no domicilio das persoas usuarias durante todo o ano, favorecendo así que aquelas persoas con déficit de autonomía se poidan manter con maiores garantías no seu propio domicilio e entorno, evitando así a institucionalización, a exclusión e o deterioro da súa calidade de vida. No financiamento do programa de xantar na casa participa o Consorcio cunha achega do 46,66%, o Concello de Rianxo cunha aportación do 26,67% e a persoa beneficiaria do servicio cunha achega do restante 26,67% sobre o custo total do servicio prestado. Neste caso, o Concello participa no custo do programa cunha cuantía de 1,95 euros menú día usuario, o que ascende a un total de 14.235 euros anuais para as 20 prazas asignadas que asume o Concello. A principios do ano 2024 concedéronnos a aprobación dunha relación dun máximo de 25 persoas beneficiarias deste programa, asumindo o custo deste aumento a través do posadicional 1-2024. O mesmo aconteceu durante o 2025 cunha nova ampliación de 5 prazas máis. Tendo en conta que actualmente temos de novo lista de agarda, solicitamos 5 novas prazas, que xunto coas 10 ampliadas nos 2 últimos anos, supón un custo extra de 10.676,25 euros. Desta maneira, sumamos un total de 35 prazas no programa Xantar na Casa, 20 que asume o propio Concello e 15 que asumimos a través do posadicional 1-2026. En canto á creación ou ampliación do Servicio de Axuda no Fogar de Servicios e Atencións de carácter complementario, o Concello de Rianxo, a través dun acordo de colaboración coa entidade sen ánimo de lucro Agadea, a Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, ofrece os seus servicios de prevención, estimulación, asesoramento e sensibilización no noso municipio. Desta maneira temos, por un lado, o Servicio de Estimulación Terapéutica para a atención de persoas con deterioro cognitivo, sendo o seu obxectivo principal retardar o avance da enfermidade, mellorar a calidade de vida e as relacións interpersoais das persoas usuarias, e, por outra banda, o Programa de Envellecemento Activo, que ten como finalidade ampliar a esperanza de vida activa e saudable das persoas maiores e contribuir a aumentar o máximo posible a súa autonomía persoal. Este último servizo púxose a andar en distintas parroquias de Rianxo e, como non podía ser de outro xeito, foi todo un éxito. Por iso propoñemos, a través deste posadicional, manter este servicio que consideramos tan beneficioso naquelas parroquias xa implantado e tratar de ampliar a aquelas outras que así non lo demandan, posto que consideramos que é a ferramenta máis eficaz coñecida para previr ou retardar a aparición da demencia, ao mesmo tempo que serve como medida de detección precoz de posibles demencias ou deterioro cognitivo. Desenvolver 6 grupos de 15 persoas cada un deles, atendendo así a demanda de 90 persoas maiores de 60 anos, supón un importe total de 12.087 euros. En canto a outras medidas sociais de carácter extraordinario, por unha parte, consideramos importante destinar 24.000 euros para darlle continuidade ao Servicio de Apoio Social e Comunitario para a atención psicosocial de persoas con sufrimento psíquico e ou en situación de vulnerabilidade nun momento determinado da súa vida. Este servicio deséñase especificamente para cada situación e para cada persoa en concreto, desenvolvéndose sempre no seu entorno máis próximo, centrándose no acompañamento da persoa usuaria, dando resposta ás súas necesidades, no apoio en xestión administrativas, no apoio da realización de actividades cotiás, no soporte e atención na xestión emocional, na promoción da saúde e do autocoidado, entre outras atencións. Esta intervención ten principalmente formato individual, dedicando tempo e espazo ás necesidades concretas das persoas usuarias e ou dos seus familiares.
Favorécese tamén, na medida do posible, a intervención grupal, especialmente na creación de espacios de diálogo familiares e entre iguais. Se temos en conta a valoración positiva dos distintos usuarios que son beneficiarios do servicio durante o último ano, ademais, a sobrecarga administrativa do persoal dos servicios sociais comunitarios do noso Concello, a cal impide atender ás diferentes problemáticas que presentan as persoas e familias en situación de vulnerabilidade ou exclusión social, como os escasos ou nulos recursos e servicios sociais que prestan as diferentes administracións públicas para estes colectivos, consideramos necesario que desde este Concello se ofrece esta alternativa para atender as necesidades destas persoas. Por outra parte, tamén como medida social de carácter extraordinario, facemos referencia ao Cibersat. Coa convocatoria do posto adicional 2023, contratamos a licenza do uso da aplicación informática Cibersat. A implantación desta ferramenta permite realizar a xestión, o seguimento e a avaliación do servicio de axuda no fogar, automatizando e optimizando os procesos do mesmo, como son a xestión de incidencias, a elaboración dos proxectos de intervención, o copagamento das persoas usuarias, entre outros moitos. Para darlle continuidade a esta ferramenta informática que permite acadar unha maior eficiencia na prestación do SAF, destinamos un importe total de 3.630 euros para abonar as cotas mensuais do exercicio 2026 polo uso da aplicación do Cibersat web. En canto ao apartado B deste post adicional, en canto ao que ten que ver ao gasto de investimento, destinamos un total de 16.275,12 euros do seguinte xeito. Por unha parte, na adquisición de equipamento técnico asistencial para a cesión de uso ás persoas cunha ausencia ou déficit grave de recursos económicos que necesitan material. A comezos deste ano 2025, desde os Servicios Sociais Comunitarios, puxamos a andar o regulamento sobre o funcionamento do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas do Concello de Rianxo. Recordemos que as distintas axudas que están a disposición dos veciños e veciñas de Rianxo foron adquiridas a través do POS adicional 1-2024 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 24. Nesta ocasión, tendo en conta a demanda nos servicios sociais comunitarios, consideramos necesario facernos con 2 novas grúas eléctricas, o que esta compra supón un total de 1.887,12 euros. E, por último, en canto á adquisición do equipamento para o desenvolvemento dos programas de servicios sociais e do traballo dos equipos técnicos de servicios sociais municipais, como saben, recentemente vimos de recibir unha subvención para a mellora enerxética do edificio que acolle o Departamento de Servicios Sociais. Este proxecto, que conta cun orzamento total de algo máis de 66.000 euros, será financiado con fondos que proveñen no 60% da Unión Europea, nun 20% da Comunidade Autónoma e o 20% restante con fondos propios do Concello de Rianxo. Esta obra permitirános levar a cabo unha importante renovación do edificio que ten como obxectivo principal a redución nun 20% do consumo enerxético. Desta maneira, consideramos que debemos aproveitar a ocasión para a renovación integral do seu mobiliario, que actualmente se conserva nun estado de deterioro importante. Así, quedará un edificio renovado no seu exterior coa nova envolvente e no interior cun novo sistema de calefacción e cun mobiliario moderno e moito máis acolledor. Para isto, investiremos un total de 14.388 euros. Este sería o reparto total do POS adicional 1-2026 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios que propoñemos desde o Departamento de Servicios Sociais Comunitarios do Concello de Rianxo. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos rolda de intervencións. Benejá. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, gustaríanos que este asunto, estas propostas, se tivesen debatido nunha comisión correspondente. Ademais, non tivemos acceso a estes proxectos hasta agora no pleno, porque non estaban subidos na sede electrónica. Entón, sí que votamos en falta ter a capacidade de poder debatelos, facer propostas ao respecto. Igualmente, saudamos todas as melloras que se propoñen no ámbito dos servizos sociais, mas creemos que hai unha cuestión importante que hai que solventar, que creo que non se nomeou agora, que é resolver a situación de precariedade laboral das traballadoras do SAF. E igualmente estamos á espera de que
se den os pasos cara á municipalización deste servizo, como dende o grupo do Goberno anunciaron que se iba a realizar. Nada máis, gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Nada, nós desde o Partido Popular pois entendemos que todo o gasto que se paga por o ben social pois é positivo para o Concello, por lo tanto, imos a votar a favor desta proposta. Bueno, moitas grazas. Partido Socialista. Bueno, nos recibimos a proposta e destacamos, ao igual que o BNG, a falta de información. O documento presentado ahora mismo por Ana, nós, polo menos, o noso grupo político non o tiña. Co cual destaca para nós falta de información detallada na aplicación da proposta. O documento que se nos presentou ofrece cifras globais sen concretar programas específicos e fondos. Dá a impresión de que é un cheque en blanco á privatización dos servicios. Existen partidas de investimento que poden ser aplicadas a servicios xa privatizados ou con competencia das entidades locais. Non hai claridade se se tratan reforzos efectivos ou hai duplicación de servicios. Esta opacidade para nós dificulta a avaliación do impacto real das medidas e impide exercer un control político responsable sobre os recursos públicos e, por iso, instamos a que se proporcione e se desglose pormenorizadamente as actuacións específicas que vai a desenvolver o Concello. É dicir, que programas concretos se destinarán os fondos, que actividades e servicios se cubrirán, en que medidas se priorizará a atención das persoas en situación de maior vulnerabilidade. Só coa información completa poderemos garantir que estes recursos se cumpran co seu obxectivo, frear a desigualdade e apoiar os servicios sociais municipais de forma eficaz. É dicir, para min estamos ante un plan municipal de gasto, non estamos ante un plan municipal de gasto social extraordinario, senón ante unha adhesión sin contido político público, senón máis ben un contido privado. Intervención autoriza que se destinen fondos públicos a empresas privadas constantemente. Estamos a favor do servicio privado, pero tamén do público. Por exemplo, invertir en escolas de memoria, escolas para maiores. Este é un chamamento a un debate político de calidade, a unha comisión informativa na que haxa debate de todos os grupos políticos. Unha información responsable e transparente que permita a todos os grupos municipais participar con criterio na definición das prioridades sociais do noso Concello. E tendo en conta que, ademais, o Concello está subvencionado os servizos que non está asumindo a Xunta. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Reunión Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra. Abstencións. As do Partido Socialista. Por tanto, queda aprobado o punto. E pasamos ao cuarto, que é participar, neste caso, no posto adicional 4/2025 para investimentos financiaramente sostibles da Diputación da Coruña. Votamos a inclusión do punto e pasamos a explicar a proposta. Votos a favor. Reunión Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra. Partido Socialista. Queda aprobada, por tanto, a inclusión e ten a palabra o conselleiro de Obras para comentar a proposta. Boas tardes, bons días. Gracias, alcalde. Já no ano 2002 tense construído un paseo marítimo no litoral de Rianxo, unindo o núcleo de Rianxo ca praia da Torre de Aragoña a través da parte traseira de Rinlo, da Carballeira e do Pazo. Este paseo foi construído con varios tipos de pavimentos, mantendo de forma xeral un acabado das bases de pezas irregulares de pedra de lousa verdosa asentada con cemento sobre base de morteiro. Este pavimento leva un uso e un desgaste que provoca que na actualidade existan varios tramos que teñen sido reparados e outros moitos tramos onde o acabado está nun estado defectuoso. No ano 2020, a Xunta realizou unha obra de mellora
da rede de saneamento, para o cal utilizou parte do paseo marítimo, no seu tramo dende Rinlo ata Sete Fogas. Este tramo foi renovado a base de acabado con formigón polido roloteado e unhas liñas transversais de lastras ou adoquíns de pedras graníticas. A finalidade deste proxecto é a definir as actuacións a realizar para renovar unha parte do pavimento do paseo marítimo que discorre entre os lugares do cruce de Rinlo e Rianxiño e o inicio do lugar O Pazo. Este tramo a renovar pódese dividir en 4 tramos máis pequenos. Un primeiro de 185 metros que parte dende o cruce de Rinlo e Rianxiño e vai ata o pavimento de lastres que se localiza diante da primeira fábrica, que actualmente é un esteleiro de barcos. O segundo tramo, de 112 metros, transcurre entre a fábrica 1 e a fábrica 2, que actualmente é un taller de aluminios. O tramo 3 vai dende as lastras da fábrica 2 ata onde existe un cambio de pavimento 175 metros máis adiante, xunto ao final dunha pasarela de madeira. E o cuarto tramo, é un ramal pequeniño de 25 metros que pasa por diante unhas fincas privadas onde existía un camiño de servidume e comunica o paseo coa pista do medio do lugar do Pazo. As obras terán un componente inicial fundamental que será a demolición do pavimento existente. E o traballo principal será a disposición dunha capa de 15 centímetros de formigón con armadura e estrutura e con acabado polido roloteado, dando continuidade ao pavimento que se fixo na obra da Xunta do ano 2020. Este pavimento manterá a cota inicial, polo cal non será preciso modificar as rasantes das tapas das instalacións e servicios existentes. En total, renovaránse 2.700 metros cuadrados e 497 metros lineais, cun orzamento de 227.360,21 euros. Unha vez realizados os traballos de pavimentación, existirá unha partida para a recolocación do mobiliario urbano extraído inicialmente e para a renovación de 6 fontes que se ven afectadas no tramo a renovar. Estas fontes bebedeiros serán de 3 tipos. Un tipo que manteña o grifo dianteiro, outras con campás superior para bebedeiro superior e introduciránse unhas novas accesibles con doble bebedeiro con un bebedeiro inferior para mascotas. E a obra pouco máis se pode falar dela. E con isto. Moi ben, moitas grazas. Abrimos intervencións. BNG. Moitas grazas. De novo, poñer de manifesto que este asunto tampouco foi a comisión informativa, polo tanto, tampouco houbo posibilidade de debate. Igualmente, saudamos este proxecto proposto porque dá continuidade a esta obra realizada no 2020, como dixo o conselleiro, pola Xunta a instancias do Consello, que demandou a completa reposición e reformulou a reposición cun novo firme do paseo aproveitando esta situación. Este acabado con formigón pulido, roloteado e liñas transversais de lastras de pedra granítica, entendemos é moito máis sustentable e cómodo e parécenos o modelo máis acaído para a renovación, como a que agora se propón. Tamén indicamos que entón se realizou baixo este proxecto unha nova instalación das conducións eléctricas para crear novos puntos de luz e poder duplicar os existentes, evitando as zonas escuras no paseo. Agardamos tamén que iso se contemple nesta nova actuación, pois puidamos comprobar como no primeiro tramo de troco de luminarias se cumpriu este obxectivo. Polo tanto, saudamos esta proposta, mais non sen unha queixa. A día de hoxe non se mantivo ningún encontro con este grupo, co BNG, para planificar as actuacións futuras que van a someterse á aprobación no novo post-2026. Polo tanto, o Goberno está deixando moi pouca marxe para elaborar proxectos consensuados que ou ben xa se pactaron con outros grupos ou ben non se queren someter a debate coa oposición.
Algúns destes proxectos son o abastecemento da Devesa e a Marquesa, a finalización da Casa Dieste, o asfaltado o acceso ao Colexio Brea Segade, a Rúa de Carbaxales de Arriba, accesos ao paso desde a Casa de Ouviña, ampliación do saneamento en Rañó, novas áreas de lecer infantil, melloras no Auditorio de Rianxo, Casa da Música na Clínica Vella, etc. Por citar algunhas das propostas que dende este grupo levamos facendo. Lembramos tamén que entre os proxectos do POS para o 2026, xa que non se cumpriu este ano, se debe incluir o proxecto de renovación do céspede artificial do campo de fútbol de Vilas, un asunto que foi aprobado por unanimidade neste pleno e que debe cumplirse. Non é a nosa intención enfrontar proxectos, pero queremos que se cumplan os acordos acadados. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Gracias. Nada, a necesidade da mellora do paseo marítimo pois é algo que está aí, que xa se ten falado en pleno, e, polo tanto, pois é algo que é necesario para o ben da xente que anda por esos sitios, non? Polo tanto, imos a votar a favor desta actuación. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vemos que a incoherencia que se manifesta no pleno é máxima e absoluta, unha falta de respeto aos procesos que aquí se adoptan por unanimidade, e vemos que dá absolutamente igual o que traíamos ao pleno, o que acorde este pleno é absolutamente igual. Creo que nos entristece ver a posición do Partido Popular, donde vota de forma, creo que, favorable ao proxecto, e máis expresado de forma concreta, pos 2025 adicional 4 con un importe de 227.000 euros para cambiar a erva do campo municipal de Vilas. Creemos que é unha incoherencia máxima e absoluta e pode ser fruto dese supoño que desacordo que teñen con vostedes. En tal caso, se dispoñen dese acordo, rogamos que fagan exactamente o que fixo o Partido Socialista, que é expoñelo e facelo público. Eso sí que sería interesante para a veciñanza, conocer cales son eses procesos de negociación entre a Nova e máis o Partido Popular. En todo caso, o que denunciamos é unha vez máis a falta total de transparencia, presentando proxectos ao POS sen debate previo, sen comisións informativas, sen contraste técnico nin político e sen posibilidade real de valorar alternativas, nin tan siquiera presentar melloras ao proxecto que vostedes hoxe aquí nos expoñen. Resulta especialmente grave que se empreguen exactamente, ademais, os mesmos procesos que vostede criticaba cando estaba na oposición. Chegar ao último día do plazo do POS para aprobar proxectos que se presentan aos grupos políticos 48 horas antes da súa votación. Esas son as súas palabras cando estaba na oposición. E vemos que ese mensaxe resulta extremadamente, creo que, hipócrita e amosa un pouquiño o que quere propoñer este goberno. Non debemos ser tan tibios na defensa da coherencia e na defensa dos dereitos democráticos que nos garantiza os acordos plenarios. Queremos expoñer con claridade. O PSDG de Rianxo é o primeiro interesado en que o paseo marítimo se arranxe, e non decimos ora por oportunismo, levamos dicindo dende o inicio desta legislatura. Presentamos, de feito, unha moción para mellorar o firme e a seguridade do paseo marítimo, alertando do mal estado do pavimento, das barandas da ponte, das táboas soltas e do risco en xeral para as persoas maiores, nenos e persoas con mobilidade reducida. Falábamos de seguridade, de accesibilidade e de mantemento. Esa moción foi aprobada hai case 2 anos. Pero a realidade é outra, é dicir, non se cumpriu, nin se tratou de solucionar dende hai case 2 anos, máis que pequenos arranxos que non solventan a seguridade nin a imaxe do noso paseo. 2 anos despois, insistimos, o deterioro do paseo é máximo. Ramas sin recoller, bancos rotos, pedras soltas, barandas danadas, táboas perigosas, soltas. Todo isto demostra unha ausencia total de mantemento. A veciñanza sigue caendo, sigue denunciando ao Concello e o Concello mostra unha parálisis absoluta ante esta situación. Palabras da veciñanza. Antes, polo menos, avisábase viñan e arreglaban. Agora, con estes, xa nin collen e xa nin veñen. Estivo unha pedra aquí tirada do respaldo dun banco e ata que rompeu non viñeron poñer nin unha cinta. Por iso, non aceptamos a creencia de anunciar un proxecto xa que vai a solucionar este problema.
Aprobar hoxe aquí a remodelación do paseo marítimo non arranxa os problemas que temos a día de hoxe, xa que o proxecto e a súa solución non é instantánea. Semella que este goberno se contenta con anunciar e non con solucionar. Semella que unha vez anunciado xa se vai a olvidar vostedes de que mentras esa obra non se executa, a veciñanza segue facendo uso dese espacio. Insistimos e reiteramos que non estamos en contra do arranxo do paseo. Non nos castiguen nas redes sociais de novo dicindo que o Partido Socialista vai a votar en contra ou se vai a abster, porque é imposible que por coherencia podamos apoiar este proxecto. Estamos en contra da súa improvisación, da falta de planificación e da ausencia total de diálogo e debate político, e, sobre todo, da falta de compromiso e defensa dos acordos plenarios. Ao mesmo tempo, debemos de defender a nosa postura, unha postura de coherencia, con Rianxo, cos veciños, cas veciñas e, sobre todo, cos clubes que lle van a afectar esta decisión. Este pleno aprobou por unanimidade destinar o POS adicional 4 á sustitución da herba do campo municipal de Vilas. Un acordo claro, democrático e compartido, votando por unanimidade por todos os grupos, o que amosa un compromiso tácito sobre o que debíamos facer en este POS adicional 4. Ese acordo foi ignorado, neste caso, polo Grupo de Rianxo en Común e por Partido Popular, sen debate e sen explicación. Iso non é gobernar, iso é decidir en solitario. O que onte parecía que era unha inocentada, hoxe se converte en realidade. E cando se ignora a maioría da corporación, estamos ante unha forma de actuar antidemocrática e profundamente hipócrita, porque é exactamente como vostede denunciaba cando estaba na oposición. En Rianxo hai pluralidade política e a veciñanza pide acordos. En este caso conseguímolo. Conseguimos un apoio unánime para un proxecto dende Rianxo en Común, Partido Popular, BNG e PSOE, compartindo o mesmo sentir. Hoxe amósase que hai grupos que non teñen en conta esta pluralidade. Pretenden pasar o seu rodillo antidemocrático ante unha situación que vulnera calquera situación que puidáramos contar. Se existe un acordo, insistimos, se existe un acordo co Partido Popular, dígao con claridade, dígano, publíqueno con claridade, porque non é de recibo que votamos a favor por medo á opinión pública, votamos a favor dun proxecto por medo á opinión pública simplemente para evitar esa crispación ou esa crítica social. Eso non é coherencia. É totalmente o contrario. O que están facendo hoxe aquí, eu creo que é dilapidar calquera situación de transparencia e defensa dos acordos plenarios. O PSDG fixo, cando asinou ese acordo co grupo de goberno, o primeiro que fixo foi facer público eses puntos. Fágano. Se teñen un acordo de bipartito, fágano, porque non é de recibo vir hoxe aquí ao pleno e que non haxa ninguna crítica á situación que nos plantexa aquí o grupo de goberno. O Partido Popular ven aquí totalmente sumiso ao grupo de goberno, porque non é de recibo que non haxa comisións informativas e non hai ninguna sola crítica. Non é de recibo que non teñamos os proxectos nos que vamos a facer referencia no POS social adicional. Non é de recibo para a veciñanza que non haxa só unha crítica do Partido Popular. Eso é facer oposición. E, por suposto, presentar propostas e aprobar as propostas que consideramos que teñen que ser debatidas en pleno e por consenso. Hoxe o Partido Popular demostra que está sumiso a un goberno inoperativo e, sobre todo que antepón o seu propio beneficio ao beneficio da veciñanza. Defender Rianxo non é defender o que propón o grupo de goberno. Defender Rianxo é defender as propostas que se acorden en pleno. Recordo, señor Bustelo, que o Partido Socialista leva dende o 25 de abril solicitándolle unha reunión. E vostede, de forma sistemática, lle nega esas reunións, nos nega o dereito á información, ao diálogo, mentras optan por outro tipo de situacións. Resulta, señor Bustelo, que non nos garante que a aprobación deste proxecto lle dé a solución á veciñanza de Rianxo. Recordamos que a día de hoxe, a pesar de que, según vostede, leva 3 millóns de euros licitados en obras executadas, recordámoslle que aínda hai obras incumplidas e nos tememos que o paseo marítimo quede nunha situación similar ao que lle pasa á biblioteca, ao Pazo de Martelo, que lle poida pasar igual o que pasa cas vivendas dos mestres, que lle poida pasar exactamente igual a proxectos como a Tronco, ou que lle poida pasar exactamente igual que o proxecto de Vilas 1, donde, por certo, vostede a día de hoxe aínda non amosou a factura desa modificación do proxecto e nos dou información ao respecto.
Señor alcalde, eu creo que o repetimos de forma reiterada. O peor que lle pode pasar a un alcalde é perder a súa credibilidade. E co Partido Socialista así o fixo, porque vulnera de forma continua os acordos que ten con nós. E lle fago referencia a un. Na modificación que se propuxo dun crédito extraordinario, o Partido Socialista condicionou con vostedes, con acordo con vostedes, a que esa modificación estaba condicionada á modificación da varanda do pabellón municipal. 2024. A día de hoxe non sabemos se se vai executar, se non, se se modificou. O que sí sabemos é que o ano 2024 está cerrado. Acabamos de aprobar a conta. E o proxecto que tiñamos e que condicionou o noso voto favorable a esa modificación está sin executar, está sin informar. E nos tememos que ese importe foi destinado a outra cousa, cun fin distinto ao que o Partido Socialista votou en ese proxecto. O Partido Socialista defende o paseo marítimo, defende o deporte, defende os acordos e defende os principios democráticos. E por isto, hoxe temos que dicir alto e claro que non imos ser cómplices dunha forma de gobernar pechada, autoritaria e allá a veciñanza. Rianxo merece, sin duda, máis diálogo, máis respeto e máis verdade. E iso é o que seguiremos defendendo. Por todo exposto, o Partido Socialista de Rianxo rexeita esta forma de gobernar e rexeita a proposta de forma concreta. E exixe o respeto aos acordos do Pleno, transparencia real, diálogo político e procesos administrativos garantistas. Porque gobernar non é facer o que a un lle peta, senón respetar a maioría, a veciñanza e as reglas democráticas. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pide a intervención o Consello de Obras, sí. Moi boas. Con respecto ao tema do campo de Vilas, despois de aprobar a moción por unanimidade, encargamos unha memoria valorada do que podería supor a obra. Nesa obra non só detectaron varios defectos ou varios problemas na obra e non só se contaba con cambiar o césped. Entón, esa obra, os técnicos que foron visitala, din que hai que facer as seguintes actuacións: a retirada do césped artificial existente e a limpeza da base, a instalación de novas canaletas laterais con disposición dunhas máis anchas, que posibles que collan entre os bordes das actuais baixo e o terreo de xogo entre as varandas perimetrais do campo. Instalación dunha arqueta para a recollida e filtrado no final de cada canaleta, colocando unha en cada esquina do campo. E pozo sifonado e separador de graxas para almacenar os elementos flotantes, que neste caso será o caucho e as fibras das ervas, a poder discriminar da auga de pluviais, dos residuos a almacenar nos pozos, a colocar un en cada unha das salidas das pluviais do campo, a disposición de capa bituminosa asfáltica de tipo filtrante para a formación de desniveis e para a regulación do terreo de xogo, de forma que provoque que a auga da chuvia discorra por encima do pavimento original e permita que o tapete superior non empape a base. É unha renovación do tapete, formado por césped artificial de nova xeración con 2 láminas de fibras con forma irregular. Todas estas obras ascenderían a un total de 453.568,50 euros. E con este post de 227.000 non lograríamos nin cubrir a mitad da valoración que ten a obra esta. Entón, por iso se trae aquí a obra do paseo, que por outra parte tamén foi aprobada por maioría no pleno de abril de 2024, unha moción que instaba ao Concello a que elabora un plan de mantemento periodificado e programado ao longo da actual legislatura sobre o firme do paseo marítimo e destine os recursos necesarios, propios ou mediante achegas de outras administracións, a cambiar o firme do paseo, que é outro acordo que houve aquí no pleno. Entón, quero dicir, estamos cumprindo un acordo plenario, pero outro, evidentemente, a cuantía da obra e a cuantía do pos non nos permite acometela neste momento. Nada máis. Moitas grazas. Pedí a palabra ao Partido Socialista de novo.
sin ánimo de discutir nin de debatir máis, porque xa está todo máis que clarificado e exposto. Nos consideramos que o acordo no que se executa en novembro do 2025 era expresamente destinado ao posto adicional. Non falamos de legislaturas nin de momentos puntuais. Falamos de destinar o post adicional 4 de 227.000 euros ao cambio da erva sintética de Vilas. En todo caso, en ningún momento o Grupo de Goberno se dirixeu ao Partido Socialista, nin creo que ao resto do Pleno, a explicar esta situación que vostedes traen hoxe aquí, co cual permíteme que a veracidade desa situación a poñamos en duda, basicamente porque non temos información contrastada. De todas formas, non creo que teñamos que valorar o importe, porque en todo caso se terá que acometer en algunha outra situación, e para iso vostedes están gobernando. Entonces, nos chama poderosamente a atención que vostedes están destinando fondos públicos a servicios privados, pero non son capaces a destinar fondos públicos a instalacións públicas. Entonces, por moitas informacións que nos dean e xustificacións que nos dean, ao final o resumen é que vostedes están vulnerando o acordo que se acadou en novembro de 2025. E aparte é extremadamente chamativo que fagan vostedes referencia á aprobación dese acordo en abril de 2024, como fixemos nos referencia, porque casualmente ao longo desta legislatura houve outros moitos acordos aprobados, por exemplo, de dotarlle ás asociacións de comerciantes de 10.000 euros máis, aprobada tamén. Tamén se aprobou en pleno dotar as AMPAs de máis importe, tamén se aprobou en pleno outros moitos proxectos que a día de hoxe non sabemos en que situación están. Entonces, nos parece extremadamente sesgada facer referencia desde o Grupo de Goberno á aprobación dos acordos cando omiten, podo decir exactamente, si quere, cantos proxectos foron aprobados e a día de hoxe non están sendo executados. Por exemplo, en ese mismo pleno que vostede fai referencia, bonificación do transporte público, o pacto polo comercio local, o proxecto do mar feito tradición, o plan Madruga, os accesos aos colexios, a modificación das entradas e saídas nos colexios, o calendario fiscal, o análise do calendario fiscal e o impacto do IBI, a RPT. Non fan vostedes referencia hoxe a RPT, cando hai un compromiso, ademais, do Pleno aprobado, e creemos que hai un compromiso, ademais, expreso de alcaldía de que se iba a aprobar a RPT en 2025, co cual non nos viñan dicindo e facer referencia aos acordos aprobados cando vostedes pasan os acordos por donde lles interesa. O que se fai hoxe aquí é vulnerar un acordo plenario de forma expresa, que era garantir que se cambiara a erva de Vilas mediante a utilización do post adicional 4. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Eu tamén, como se me aludeu en varias ocasións, tamén teño varias cuestións que comentar para pechar o debate, non? E, ademais, dado as fechas nas que estamos, pois a mellor incluso sirve de reflexión ou de vos propósitos para según quen, non? Bueno, xa dixo o conselleiro de Obras tamén, pero insisto no mismo, quero dicir, é radicalmente falso o que se insiste continuamente de que non se cumplen os acordos, non? Outra cousa é que se a cada pleno que temos se traen 4 ou 5 mocións para levar a cabo 4 ou 5 actuacións, entendo que calquera entende que ao mes seguinte non van a estar as actuacións feitas. A nosa labor, no caso de que esas actuacións sexan coherentes e ademais conten co respaldo plenario, pois a nosa labor é buscarlle encaixe dentro do calendario anual de obras, buscar o seu financiamento e levar a cabo os trámites necesarios para facer os traballos. Por tanto, no seu día, o Grupo do Partido Socialista trouxo a este pleno unha moción para que se adecuara ao paseo marítimo, porque, ademais, comentou na súa intervención o voceiro, está moi mal mantido, está moi mal atendido, etc. Bueno, cando hai os fondos disponibles e se trae unha proposta para poñerlle remedio a esa situación, vótase en contra desa proposta ou non se apoia esa proposta. Nos plenos pasados comentaba o voceiro do Partido Socialista respecto de algún pleno, deberíamos votar a favor, pero non imos a facer. Bueno, esa é a tónica habitual do Partido Socialista, supoño que hoxe a cousa irá no mesmo sentido. Entón,
cabe buscar certa coherencia a hora de repasar o que se trae a pleno, o que se propón, cando se marcan as prioridades, porque senón o que terá que facer dentro do Partido Socialista será regularmente irnos actualizando as prioridades, cales son as mocións que sí que son importantes, cales trae simplemente para de recheo ou cales son para calquer outro fin, non? Terá que, de maneira periódica, marcarnos as prioridades. No caso do tema que saía a respecto do cambio de tapete dunha instalación, dun campo de fútbol, tamén xa comentou o conselleiro, non? Trouxose esa moción, unha moción que, como isto que ten que ver co paseo marítimo, todos coincidimos na súa necesidade. Cal é a nosa labor neste momento, ou cal foi xa? Dar os pasos para técnicamente valorar os traballos, foi o que se fixo. Eses traballos técnicos ese traballo técnico tradúcese nun proxecto cun importe que xa mencionou o conselleiro, e ora a nosa labor é buscar o financiamento e calendarizar eses traballos, e farase, máis pronto que tarde, farase ese traballo, porque todos coincidimos en que esa obra é necesaria, como outras que antes comentaba na súa intervención tamén, respecto de que de maneira reiterada incumplimos, non? Pois nese mesmo pleno, os accesos a colegios, pensa de cando os accesos aos colexios, fai pouquiño levamos a cabo un importante traballo no acceso ao colexio de Asados, por exemplo, e adecuouse todo a súa entrada. Falaba do Plan Madruja, que nese pleno saía. O Plan Madruja hoxe é unha realidade porque este goberno así o fixo posible, e daquela pedíase, e hoxe é unha realidade, non? E pouco a pouco iremos acometendo todas esas outras necesidades que se falaban. Pero, aínda que insisten tamén, fuxan vostedes, eu animaríos, ademais, a fuxir tamén xa desa osadía que de maneira reiterada teñen de vir aquí a darlle lesións ou a cuestionar a labor dos demais grupos, non? Cada un que mire para sí, que mire o que van facendo durante estes últimos meses, e que analice se o traballo ten repercusión no beneficio da veciñanza ou en absoluto, non? Sinalaba vostede o Partido Popular nese sentido, aos quales xo fixen recentemente, e hoxe tamén aproveito para públicamente reconocer o traballo que se fixo, por exemplo, dende ese grupo para que a parcela que está ao carón do auditorio pasa a ser de uso municipal, non? E iso vai ter unha repercusión nos veciños, non? Dende o BNG, a pesar de que se señalan unha serie de situacións nas que, podíamos entrar a xustificar, pero unha serie de situacións a mellorar sobre o que hoxe se trae aquí a pleno, fais unha lectura, como non cabe de outro xeito, desde o meu punto de vista, positiva dos proxectos, en tanto que son proxectos e actuacións que todos, en maior medida, podemos compartir, non? E, por tanto, se vostedes se quedan sós en determinados posicionamentos, quizás non sea culpa do resto dos 12 membros da corporación. E, ademais, eu sou un malo malísimo, impoño, e, unha che de apelativos que normalmente me dedican, pero as propostas que ven aquí e que parten do grupo de goberno para que se aproben teñen que contar cunha maioría, ten que haber máis is que nós. Por tanto, nun grupo que ten minoría, falar de imposicións cando se traen aquí cuestións ou que non se cumple ca oposición ou que non se quere escoitar, pois parece tamén bastante chamativo e cando menos pouco verás, non? Pero, en todo caso, analicen, insisto, o que dou de sí o ano 2025, valoren se o próximo ano queren continuar con esa tendencia ou non. Nós temos pensado continuar ca nosa, ca que se ven levando a cabo, e que permite, efectivamente, como comentaba, que neste ano se licitaran e se adjudicaran obras por un importe de 1,5 millón de euros, e que se levaran a cabo distintas actuacións, e se puxeran en marcha distintos servizos, distintos programas, que, ademais, co que hoxe aquí aprobamos, algúns terán continuidade, outros ampliaránse, e outras actuacións poñanse en funcionamento nos próximos meses, como novidosas, non? De entrada, a do paseo marítimo, sumado a outras que podamos sumar tamén para o cambio firme no futuro, sumado ao cambio das luminarias que xa se fixo e que se vai levar a cabo, e sumando tamén ao proxecto que xa se aprobou aquí para procurar da Diputación da Coruña, a través da súa vicepresidencia, do deputado de Turismo, remodelar o entorno do Castelo da Lúa, pois pódenos poñer daqui a moi pouco tempo
ante un paseo marítimo completamente renovado, completamente seguro para uso e disfrute de todos os veciños e veciñas. E isto é todo. Por tanto, pasamos a votar o punto 4 da orden do día. Votos a favor. Reacción Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra. Abstencións. As do Partido Socialista. E a continuación dase conta dos informes resumo sobre o resultado do control interno en 2024 e dase conta tamén do informe das resolucións de 2024 contar os informes de intervención e con isto damos por rematada a sesión. Moitas grazas a todos.